Hoxe tivemos a segunda das xornadas de traballo con diferentes actores económicos de Galicia para falar da proposta de captación de voz. Quero agradecer, en primeiro lugar, que acudiran á reunión tanto a Diputación de Pontevedra, a Diputación de Ourense e a Diputación da Coruña para poder explicar desde primeira má como pretendemos traballar e cal é o modelo que propón AENA, o que se suma a Xunta de Galicia, e lle explicábamos ás deputacións en primeira man para tentar ver si entre todos somos capaces de empurrar na mesma dirección e conseguir novos voos. Como dixemos na anterior reunión que mantivemos e as que vamos a manter esta mesma semana cos asientes económicos de Coruña e de Vigo, que son os dous que nos faltan, o que facemos é que a ese modelo de negocio que propón AENA, que, repito, é a propietaria dos aeroportos, é a que xestiona os aeroportos, é quen ten a competencia, lóxicamente ten toda unha serie de datos acerca das demandas existentes, tanto dende o punto de vista turístico como dende o punto de vista dos negocios, e, ademais, o coñecemento das diferentes aerolíneas e cales son os custes de cada unha delas. Pois ben, a esas propostas de novos destinos que establece AENA coas diferentes compañías aéreas para os tres aeroportos, sumamos un apoio institucional ou nos ofrece a posibilidade de sumar un apoio institucional. Ese apoio institucional está comprometido por parte da Xunta de Galicia. Como dixemos esta mesma semana, vamos a apoiar con 100.000 euros adicionais a esa proposta para labores de promoción, que é o que vimos facendo dende fai xa moitos anos.